unha máquina de escribir. Ai, que ben! Xa teño instrumento para ir ao renque! Vou ir ao monte a apañar setas. Cajuñós, pero de noite, onde vou a apañar setas? Hostia, e teño aquí unha pandereta. Xa teño instrumento para ir ao renque. Merda, hoxe toca ir a currar outra vez. Oxe, pero... este maniquín non é o de ir a traballar. Que habrá aquí dentro? Ah, pois xa teño instrumento para ir ao renque. Ai, que ben se está aquí, neste sofaciño que atopei ali no contenedor. A verdad que sí, pero noto algo aquí. Hostia, que cono teño aquí? Hostia, un instrumento para ir ao renque, unha pandeireta! Os xoves, vémonos en Ourense, porque nós xa estamos preparadas. E ti?